Vou ler un texto de Galicia en Bus, María Raimóndez, polos camiños da vosa literatura. Esti que non quere verse no espello, non me cuspas a min na cara, por poñercho diante. Farta de que aos esforzos insentes e aos actos da xustiza se lles chame sistemáticamente modas ou produtos. Se pensaches que podías seguir falando con impunidade de nosoutras, o teu día rematou. Para os poucos que hai que escoitan unha caterva de sordos, non teredes máis razón por berrardes máis alto, por mentir, ou chamarnos putas espidas en internet, para nos poñer as roupas que a vos vos gustan. Estamos vivas, e alasando percorreremos estes camiños, non seredes vos a pedra que nos esmague o calcañar. Vou ler un fragmento de Invisibles de Monse Fajardo. Aquí relátanse 7 casos reais de maltrato. O máis perigoso, Alberto, é que ten a mesma capacidade para a dozura que para a violencia. Ten pedido perdón tantas veces, ten dito quérote cunha tenrura tan desmesurada e de súpeto agarrarte polos pelos e mancarte. Coa mesma verdade, como se Mr. Hyde vivise dentro do príncipe azul, pero só tipo desesvelo. No medio daquela malleira na que me partiu o brazo, desprazoume 2 vértebras e perforou o meu tímpano de baterme contra a parede do armario, chamou o timbre da súa cuñada Olga, que vive no piso ao lado, escoitara ruidos e viña a ver se pasaba algo. Alberto abriulle a porta e faloulle con toda a amabilidade do mundo. Olga, cariño, dime. Con total tranquilidade. Estaba batendo a miña cabeza unha e outra vez contra o fondo do armario mentras berraba. Es unha puta, voute matar, joder, que non serves para nada. E nun segundo a violencia tonrarase dulzura. Olga, cariño, dime. Nun segundo, do inferno á terra. Eu apenas puden decir, Olga, por favor. Fórame desdebusando, xa non era eu. Onde coño estás, Eva? O caso é Marga. O 2 de outubro de 2010, a miña exparella, José Luis Deu, estacionou a furgoneta nunha pista apartada de Paderne. Abriu a espita dunha bombona de butano e plantoulle lume co meu bebé dentro. Naquel cuartel onde houve o suben, dei por feito que o asesino tamén morrera. Pero ás 24 horas a miña familia confirmoume que seguía vivo, ingresado no hospital con queimaduras leves. Queimouse naquel inferno no que convertera a miña vida, arruinada para sempre. A Marga dos 37 anos que pasaran ata que Lintre morreu naquela mirada do xefe do cuartel. E aí surdiu outra, que seguiu existindo, aínda non sei ben como. A natureza, supoño, que non fixen nada por sair adiante. Quedei fría, en shock, ata en chorar tardei, como se me sentase unha droga rara. Veu o cuartel un investigador especial que me preguntaba todo o tempo como fora a miña relación co asesino do meu bebé. Que máis ten? Eu xo dicía que estuvera ali ás 4, que pedira axuda e ninguén me fixera caso, que me mandaran volver ás 7, cando era tarde para evitar que o meu bebé ficase ancorado naquel maxicosi que o seu pai converteu nun cadaleito. Non hai perfís. Todas as mulleres podemos chegar a sufrir maltrato e, polo tanto, hai que apartar a culpa das que xa o padecen. Non fixeron nada que o provocase. Non hai determinadas características ou comportamentos que convertan unha muller en vítima. Non hai perfís. Vémolo nos capítulos de Eva, de Ana, de Mariluz. A súa xente coincide en que non caixan no perfil, precisamente porque non o hai. Como ben di Ana, non és unha vítima porque caixes no rol, senón porque deches como maltratador, e punto. Vou vos a ler un pequeno poema do libro Camiño do Vento de Xosé Mateo, unha muller asesinada pola súa parella coa pandemia do machismo. Arranchadas este nome das luces furiosas e valo lucir cun traxe de arcos de grandes arcos. As túas unhas uñas gastadas de tanto e tanto rañar as paredes da túa soidade, que por moito que chores e berres non se rompe. Cando só provocas un choro, a verba, como un disco rayado, repítese na túa mente. Merda. Os excrementos do mundo que xa nos dan a todos polo pescozo non logran acabar coa túa vida. Cantas, cando cantas. E some de homes, humanidade e humanidades. A piques está de estoupar un corazón, como un cristal vivinte no lume da conciencia. A min, que tanto amas e destrozas, veñen lentas as fías do remorso sen enredar a culpa. Para a miña contemplación deitas o teu corpo de narciso no alcatrán, e que pasen kilómetros por riba do teu peito adamante estrábico. Tanto te me entregas a min, trabada estatua do pavor. Love me tender, Ana Romaní. Este fragmento é de Marta da Costa no seu poemario Na casa da avoa. Penélope volve tecer a súa historia como a primeira vez,
inicia o seu relato, desvela esta memoria, convencida de que nunca antes escoitamos as palabras co que volve dar luz ao seu pasado. Unha e outra vez, e nós, entregadas á memoria das ausentes, volvemos escoitar as súas voces de sal e de humanidade, como rede que envolve e illa do frío do futuro, construindo baixo os pés a lousa firme sobre as que camiñarmos, sen soltar o novelo do pasado, candil que rompe contra as tebras porque tecemos e destecemos contra as tebras. Feminicidio, de Carme Adán. Atrás fica o silencio. Nomear as violencias trae un debate incómodo ao ámbito público. Os individuos concretos asasinan, mas non son as circunstancias concretas as relevantes. Se beberon, fumaron, perderon o emprego, esqueceron a medicación ou tiñan un trauma infantil non resolto. Esa non é a cuestión. No público, o debate é político. Versa sobre que condicións políticas establecen as estruturas dos Estados para que se manteñan e perpetúen as violencias contra as mulleres. Os Estados seguen a ser patriarcais. As políticas de xénero son bifaces. Unha cara tenta modificar as políticas dos Estados e outra móstranos que os Estados se constitúen como patriarcais. Nesta lea monumental estamos situadas. Desde esta situación propoñemos o traballo colectivo de despatriarcalizar o coñecemento, o emprego, a política, o dereito, a sociedade, a vida, o difícil e como. Este día de reivindicación elixín a Elizabeth Oliveira co seu poemario Náufragas no mar e na terra. Boa, levanta os pés do chan, non sigas os camiños trazados, aínda que sexa por séculos de historia. Ti, és quen debe debusar o camiño. Ti, faz a túa historia. Deixa que flúa en cada paso, o que levamos séculos aprendendo. Pero para iso, o primeiro que debes aprender é precisamente desaprender. Esquecer o camiño, perderte fora dele. Esquecer tamén como chegaches ata aquí, para volver ao inicio. A antes de comezar a creer que entendías, a inocencia. A época en que, sen ser páxaro, sabías voar. Boa, levanta os pés do chan, non sigas os camiños trazados, aínda que sexa por séculos de historia, porque na verdade ti és a historia. Era a poesía Transmatria de Daniela Soreí. Elos afirman: a propiedade ten o sublime valor das cousas serias. Unhas moedas, veráns sin vacacións, o frío deste inverno, a fame das meniñas, os despesos das vivendas. Eu penso, a canto é que cotizan 9 meses do meu útero os orgasmos que ti mercas ao lugar na muller. Iso aconteceu nunha vida distinta que rematou cando Margot aínda era unha nena. O día da boda chegou a crer que era unha muller, aínda que non era máis ca unha nena cargada de maquillaxes, breos brancos, tules que fan frufru, nerviosismo e a virxinidade como unha lousa. Logo, a realidade impúxose e xa foi imposible medrar de golpe, pero sí, Margot tuvo a mellor boda do mundo e foi a novia máis guapa aos seus 14 anos, cumprindo o destino de Deus e casando a Rebeca con Isaac. Despois, empezou a época en que deixaron de cumprirse os seus soños, así, sin máis. Cando pensaba que prácticamente tiña a obriga de ser feliz, ao por fin quedar preñada, Rebeca converteuse nun despósito de infortunios e pasou a ser Margot para soterrar a Rebeca, como unha morta, unha vida pasada que pasou a ser outra vida, unha descoñecida, unha dimensión paralela e, sobre todo, un lugar distinto desde o día en que o pai berrou: esta filla morreu para nós. No camiño do vento, Xosé Mateo. Tengo una vida fabulosa, mi vida está llena de amor. El amor de mi vida comienza por mí misma. Tengo dominio sobre mi vida. Soy una mujer poderosa, soy digna de amor y respeto. No estoy sometida a nadie, soy libre. Estoy dispuesta a aprender nuevas formas de vivir. Vuelo con mis propias alas. Acepto y uso mi poder. Me siento en paz sin pareja. Soy feliz y disfruto donde estoy. Me amo y disfruto conmigo misma. Quiero, apoyo y disfruto con las mujeres de mi vida. La vida me satisface plenamente. O texto que vou ler é da autora Ima López Silva e do libro Chámame señora pero trátame como un señor.
Pecháronos na casa e fixéronos creer a falacia de que tiñamos un cuarto propio. Pero o cuarto propio de Virginia Woolf está dentro desa casa esmagadora que, malea todo, segue a ser o espacio natural das mulleres, sobre todo das intelectuais. Porque opinar e crear desde o cuarto propio, no fondo, implica que poidan decirnos en calquera momento que non estamos ao tanto da realidade. Así foi como se asumiu que o que escribíamos tiña que ser feminino. Desde o cuarto propio podíamos escribir sobre as nosas cousas e para outras mulleres. Estupendo, mentre nos entretemos en convencernos as unhas ás outras e propagar, dentro de certas limitacións, as nosas ideas, o mundo segue basicamente como está. É nese contexto onde aparecen as cacafónicas, as que saen do cuarto propio e se apropian dos cuartos deles, do resto da casa, da praza pública, e saen a que lles dé ao ar. Voy a leer una poesía de Rosalía de Castro titulado A las orillas del Sar. Yo no sé lo que busco eternamente, en la tierra, en el aire y en el cielo. Yo no sé lo que busco, pero es algo que perdí no sé cuándo y que no encuentro, aun cuando sueñe que invisible habita en todo cuanto toco y cuanto veo. Felicidad, no he de volver a hallarte en la tierra, en el aire ni en el cielo, aun cuando sé que existes y no eres vano sueño. Creemos en vos, letrilla da comparsa Tinta Femia. Créeme, ben sei que non sodes todos iguales, que ti tamén choras cando ves que un home mata a unha muller, porque ti tes unha nai tamén. Se estás comigo, dimo agora, faime sentir que non estou soa. Quero que sepas que eu creo en vos. Non permitas que usen a forza que nes están na nosa contra. Aí estaremos con todas vos. Non estades soas, tendenos a nós. A loita non é solo vosa, acabaremos con toda esta lacra. Non somos homes contra mulleres, senón boa xente contra mala xente. Xuntos seremos cada vez máis fortes, falemos máis de amor e menos de mortes. Isto, nos meus tempos na fábrica non sería así, murmurou. Ninguna nos atrevíamos a dicir unha palabra según capataz se pasaba, por medo a perder o traballo, a dignidade ou a consideración das compañeiras. Agora as cousas van ir cambiando, Joan. Ti sabes o que é un sindicato? É unha folga? Loreta escoitaba sen saber moi ben que significaban todas aquelas palabras, pero o feito de estaren ali reunidas, a aquelas horas, sen mulleres e ir falando dos seus desesos e dos seus dereitos, ir sacando a pacer baixo a luz da farola palabras como convenio, dereitos ou sufraxio, quitaba o son.